Moi boa tarde. O que vos traio para enseñar hoxe non é normal, é algo extraordinario, algo que na miña vida tal vin. Levolle preguntado todos estes días a xente e nunca ninguén tal veu na súa vida. Miña nai con 80 e tantos anos na súa vida tal veu. Eu vou volo enseñar e ojalá alguén de vos subirá algunha vez, porque non me gustaría que fose o único que houbese no mundo. Mirad, parece unha salchicha, pero xurvos que é un ovo de galiña. Apareceu así no iniño. Se alguén de vos veu algo así algunha vez, por favor, que mo diga. De todos os xeitos, este lunes, ás 4 da tarde, vou estar no programa Quen anda aí, na Gallega, e vou na abrir en directo. Así que se queredes ver como é por dentro e saber cal é o misterio que esconde, non vos perdades o programa. E comentádeme se o vistedes algunha vez, por favor, que estou nun sin vivir.